máis xente súmase a esta reivindicación unánime en defensa da nosa lingua. O galego une, Núñez Feijóo separa. Coido que Feijóo que di que quere o consenso xa logrou o consenso, é dicir, todo o mundo está consensuadamente convencido de que é unha aberración o que pretende facer e todos estamos en contra do decreto de Feijóo, por lo tanto sí que logrou o consenso, pero o consenso de todos en contra menos il. Esta é unha manifestación que proba que en Galiza existe un sentimento mayoritario a favor do galego, que a xente en Galiza, independentemente de que fale o galego ou non, querelle ben o seu idioma. E o gran erro de Feijóo e o seu goberno é pensar que se pode abrir unha guerra contra un sentimento e moito menos contra unha razón, que é a razón de Galiza. Se o presidente da Xunta defende un 50% como mínimo do ensino en galego, o que non entendemos é para que promove este novo decreto. Este novo decreto que, reparemos, ten un rexeitamento unánime por parte da comunidade educativa, entón non é comprensível. Só é comprensível desde o punto de vista, efectivamente, de que tenta desmobilizar esta inmensa manifestación a última hora, pero a realidade é que a xente non cae nesa propaganda fácil e barata, senón que replica. Nós queremos que se apliquen os consensos existentes, queremos que o decreto en vigor se aplique realmente nos centros de ensino. O que vemos que a sociedade non só non está caendo nesa propaganda, non só non está adormecendo, senón que está cada vez xuntándose máis xente. Fale galego ou fale castelán, que está xuntándose máis xente en contra destas propostas, en contra destas agresións, en defensa da lingua que nos une como galegos e como galegas. Esa frase de Manuel Rivas, efectivamente, o ADN da cultura galega é resistencia. Cada vez que a sociedade galega se sente agredida contra os seus sinais de identidade básicos, reacciona defendéndoos, non? Básicamente, con este decreto non se consegue nada. Se pretende mellorar a educación e é imposible con este nivel nos alumnos e nos profesores. Destruir noso idioma non leva a ningún lado, Feijóo é o que quere, destruir noso idioma, non ten sentido o novo decreto que quere sacar, e basicamente temos que estar aquí pola nosa terra. dicindo que queren galego e dicindo que quererían estar hoxe aquí connosco nesta movilización.
Marcelino Brea, da Federación de Ensino da UXT, e estamos aquí contra o decreto do galego polas súas consecuencias que vai a ter na aplicabilidade nos centros, na conflictividade, e tamén por non facer da lingua un elemento de confrontación, sino un elemento de inclusión en toda a población de Galicia. Con Xosé Cabido, responsable de acción sindical do sindicato Estega. Realmente entendemos que a día de hoxe, aínda que somos o Estega e a Cigas convocantes desta folga, todos os sindicatos apoian, a maioría, perdón, dos sindicatos apoian esta convocatoria, porque eles saben tamén que este decreto vai a ser tal vez a norma máis negativa para o ensino e para o galego. Pero é importante destacar que non é un apoio só sindical e do profesorado, sino que é un apoio de toda a comunidade educativa. Son José Fuentes, responsable de acción sindical de ensino público da Federación de Ensino de Comisións Obreiras. E non, evidentemente que é un éxito, tanto o seguimento da folga como a propia manifestación, non? É dicir, está rematando o acto e a xente sigue entrando todavía. Por lo tanto, eu non vou perder o tempo votando contra, discutindo coa administración o número de manifestantes, pero está claro, as fotos cantarán por sí mismas e o que decíamos antes, a xente ainda non chegou a entrar e o acto se rematou e empezou fai máis de media hora. Por lo tanto, o número é impresionante. Participamos nesta manifestación e coa intención de que o Goberno da Xunta reflexione e se sea un pouco menos autoritario. Non vou dicir que non sexa autoritario, que eso é moi complicado, pero polo menos que reflexione e que a partir do diálogo se construya algo novo. Mirade ao vosso redor, cantos extremistas, canta xente ensimismada, canta xente acomplejada, canta xente que levantades muros a Galiza defendendo a vosa lingua, canta xente que viñestes tristemente coaccionados, que non sabíades ben a onde viñades, canta xente que coaccionastes os vosos compañeiros e compañeiras para que viñesen. E así todo, estades aquí, a pesar desas declaracións insultantes por parte dos representantes do goberno galego. Un goberno serio, un goberno responsable, un goberno cívico realmente pode facer declaracións como estas, insultando os que non facemos nada máis que defender o noso dereito básico a aprender a nosa lingua, o noso dereito básico a podermos vivir no noso propio idioma. Que se promova nos diferentes ámbitos garantindo a igualdade de dereitos. O decreto que o goberno galego quere impor unilateralmente vulnera a letra e o espírito da Lei de Normalización Lingüística nos artigos 12 e 13, así como a Carta Europea de Linguas Regionais ou Minoritarias, artigo 8. Un goberno serio, cívico e responsable cumpre as leis e os tratados internacionais de dereitos humanos e de dereitos lingüísticos. Parabéns polo esforzo do profesorado, do estudantado e de moitos máis e máis que entre todos fixemos posible este resentamento do ensino o decretado contra a nosa lingua. Esta folga e esta manifestación é unha evidencia máis de que non nos merecemos